Moi boas tardes a todas e a todos, benvidos ao quinto encontro de Lugo Poética. Quero comentar que este encontro se adica a nosa querida compañeira Ana Pérez, falecida hai case un ano, e queremos mandarlle este petisco de poesía que vai alimentar as nosas almas, queremos mandarllo para ela. E, quero darlle as grazas, moitísimas grazas a Olga Novo e a Cristina Corral por estar con nos esta tarde e, desexar que sexa unha fermosa tarde de primavera para todos e que todos disfrutemos da lectura e dos poemas que se van a ler a continuación. Como sempre van estar magistralmente conducidos polo meu querido amigo Xulio Xiz e, desexarvos que fagades como fago eu, que aproveito estas sesións de Lugo Poética para apagar o móvil e para teletransportarme e viaxar a outros mundos. Así que, un saúdo e que teñades boa sesión. Boa tarde. Imos ter boa poesía, desexamos boa tarde aos que están aquí connosco, os que nos siguen a través da rede, e un saúdo a todos aqueles e aquelas que nos vexan e nos escoiten en calquer momento a través das ondas, a través deses modernos medios de comunicación que nos achegan e nos expanden a todo o mundo. Como indicaba Ana, este encontro, o quinto dos que celebramos en Lugo Poética 2024, comezou con unha ceremonia amigable e poética, unha ceremonia de lembranza, un cabodano especial por Ana Pérez, unha traballadora, unha muller desta casa da UNED de Lugo, que na biblioteca foi feliz e fixo máis felices a todos os que pasaron arredor dela, que hai un ano foi despedida en esta casa cun poema de Olga Novo, Mentras medre a erva, e que hoxe, cando prácticamente se cumple un ano da súa desaparición física, volveuse de novo a ler, esta vez por Olga Novo, ese poema que ela escribiu cando seu pai morreu, pero que verdadeiramente é toda unha lección de amor e de natureza e de trascendencia para calquer persoa a quen se lle dedique. Boa tarde, Olga Novo. Moi boa tarde. E boa tarde, Cris. Boa tarde. Son as dúas convidadas desta tarde, dúas mulleres da poesía que van a falar de poesía e van nos ler poesía. Comenzamos por Olga Novo, que naceu en Vilarmau, na Pobra do Brollón, no ano 1975, e doutora en filosofía, en filoloxía galega pola USC, os seus premios Losada Diega, o Nacional da Crítica e da Poesía. O Patronato de Cultura Galega de Montevideo dedicoulle o 2004 o Día da Poesía Galega, libros sobre a obra de Rodríguez Ferz ou Novoneira, acredítana como ensaísta, e luminosos poemarios como A teta sobre o sol, Nós nus, A cousa vermella, Cráter, Felicidade, conságrana como gran poeta. Benvida, e queremos escoitar o teu primeiro poema. Bueno, moi boa tarde, de novo, algún xa estabades aquí na homenaxe previa á compañeira Ana desta casa. Para min, un placer estar esta tarde con vós. Moitísimas grazas polo convite da UNED, moitas grazas sobre todo ao Xulio pola preparación deste encontro. E estou encantada, ademais, de estar con outra compañeira na palabra, así que é un verdadeiro gusto estar esta tarde aquí con vós. Ben, eu vou comezar entón tendendo un fío a esa erva que medra e ao propio concepto de poesía.
E vou comezar por un poema sen letras, en realidade. Isto que vedes aquí, bueno, é un niño, un pequeno niño de xílgaro, feito de pequenos fragmentos de lique, de mofo, un pouquiño de lá de ovella e algunha outra cousa que logo vos contarei. Na miña aldea, a última muller que tivo vacas, a última gandeira, foi unha muller fermosísima, Alicia, que tamén nos deixou demasiado pronto, aos 58 anos, vítima dun cancro. Eu sempre que a miraba co seu gran trator e as súas 60 vacas, sempre pensaba nela como unha verdadeira valquiria, unha muller moi alta, moi esbelta, con aquela longa cabeleira loira, e facíame pensar tamén en Wagner, non? Eu dicía, se Wagner vise a esta gran valquiria, pero en riba dun tractor. Así que aquela muller que foi, bueno, pois, veciña porta con porta, co que iso significa para os que vimos da aldea, non? O veciño porta con porta é familia tamén. Así que aquela muller coa que eu tive unha relación moi profunda desde que nacín, pouco despois de ela morrer, pois soñei unha noite con ela. No soño eu vía na aldea, no medio da aldea, como se estivese viva, pero no soño eu sabía que ela non estaba viva. Eu era consciente no soño de que ela xa estaba morta. No soño eu vía colocando por ali por uns carreiros da aldea, era un xesto cotián dela, colocaba cordóns azuis deses que reutilizamos das bolas de erva, non? Pois ela reutilizaba eses cordóns, xa sabemos que a reutilización, que nos parece que é un concepto que acabamos de inventar, non? Bueno, pois cando había necesidade, miseria, vaiase se reutilizaba todo, non? Bueno, pois ela, seguindo esa estela, reutilizaba eses cordóns azuis para evitar que as vacas lle pasasen cara aos prados que ela non quería leválas, claro. Para conducilas eran 60 vacas, así que ela soa tiña que, bueno, artellar un pouco as súas técnicas para que fosen conducidas ao lugar que ela quería. Así que reutilizaba eses cordóns, poñíos de punta a punta nos camiños e así as vacas ían cara onde ela quería. Así que no soño, ela estaba realizando esa acción tan cotiá que era colocando aqueles cordóns azuis para pasar as vacas cara un lugar maravilloso que era da súa propiedade, que foi un pequeniño souto chamado nada máis e nada menos que Val de Muller. Bueno, pois no soño o que acontecía é que ela chegábase a min, mirábame, e sen necesidade de palabras, porque os soños son así, e o amor tamén é así, mirábame e eu entendía o que me estaba preguntando, sen falar, e entón ela preguntábame se era verdade que estaba morta. E entón eu no soño, sen falarlle tampouco, respondíalle con todo o amor do mundo, si é certo que estás morta, tens que marchar. E entón ela daba a volta e marchaba polo camiño, cara a Val de Muller, eu vía irse. Creo que foi tamén unha certa despedida no mundo dos soños, non? A través do mundo onírico e do subconsciente. Así que, claro, a mañá seguinte, menos mal que era sábado e non tiña que ir dar clase, despertei, claro, moi conmovida, non? Polo soño, foi un soño así moi vívido, ademais, moi intenso, desa materia, deses soños especiais, non? Que ás veces temos. Así que, bueno, erguínme e, por suposto, claro, a poesía veu de alguna maneira ao rescate, como sucede en tantas ocasións, e o que escribín foi isto. A Valquiria das vacas, para Alicia Franco, na memoria da beleza feliz. Valquiria fermosísima,
roubada a beleza por un cancro. Se Wagner te vira enriba dun tractor de 250 cabalos. Esta noite soñei que estabas viva. Atopámonos no medio do campo onde ti poñías cordóns azuis para que non pasaran as vacas caro agro, valquiria loira imposible, munguindo 60 bovinos con tanto amor desde o outro mundo. Soñei que estabas viva, anque de súpeto ti, en silencio, formulábasme a pregunta eterna: é certo que estou morta? Esta que son eu? E no soño eu podía responderche sen serme precisas as palabras, esas cascas, e entón era quen de contestarche igual que contestan as pedras, os tubérculos, as follas da remolacha, só mirándonos de mente a mente, o meu amor a ti, a compaixón suprema, e comprendiches que sí, que non, e marchabas polo camiño deixando un rastro luminoso como o do caracoliño que comprende o carreiro do alén, e así, valquiria loira imposible, munguindo 60 bovinos desde o outro mundo, marchaches outra vez tranquila, atravesando os cordóns azuis que ti poñías para que non pasaran as vacas caro agro. Cando espertei, xa non sabía falar naquele silencio. Só o poema que escribo calada é quen de anonadarme ata tocar aquel oxíxeno denso, aquel canal extraño, aquela vida plena que acolle os soños e ata a morte, na que vence o amor a existencia, a materia, a palabra, na que vence o amor e abrolla a manteiga agarrada ás pezoneiras e brilla máis a ordeñadora que a 40 estrelas na túa nave de gando e astronauta. Valquiria fermosísima, roubada a beleza por un cancro, se Wagner te vira enriba dun tractor de 250 cabalos. Eu lín ese poema onte ás 2 da mañá e emocionoume, pero emociona máis escoitalo na tua voz. Moitas grazas. Hai que dormir máis, É que a poesía desvela moito e máis. Pois, bueno, agora vou ir ao poema de verdade, non? O que non ten palabras. A primavera do ano pasado decidimos poñer en marcha de novo unha horta que fora traballada por meu pai hai máis de 20 anos. Estaba a horta xa a monte, claro. Para acceder a ela había un camiño pechado absolutamente, no que naceran carballos polo medio. Así que desbrozamos o camiño para volver á vida, para volver á horta e poñela en marcha. O home de Alicia trouxonos cordóns azuis que aínda conservaba, para que con eles atásemos os tomates e as fabas e guiálos ben á estratosfera. Así que os nosos tomates e as nosas fabas e os nosos pimentos medraron suxeitos polos cordóns da Alicia. Xa cara ao final do verán, cos últimos froitos da nosa colleita, un día cando regresábamos para a casa, o meu home, que é ornitólogo, divisou este pequeno niño, non? E dixo, mira, que cousa máis fermosa nos deixou aquí un paxariño. E entón, aquel paxariño delicado, sensible e poeta el mesmo, claro, construíu esta arquitectura poética con lique, con musgo, cun pouquiño de la de ovella, un pouquiño de pelo, e decorou o cimo do seu niño cun anaquiño de cordón azul. Poesía poética e poesía con sustancia, poética casi sin palabras, pero que se entende todo. Vamos agora con Cristina Corral Soilán, é de Lugo, naceu en Lugo en ano 1976, escritora, xornalista, profesora de lingua e literatura española, traballou no xornal El Progreso, en Europa Press,
Escribe contos, teatro, cancións para nenos, nenas, colabora en diversos medios, ademais de ser coeditora do fanzine A Revolta. Desde 2017 dirixe o proxecto Espora, que bonito, Escolas pola radio, Espora, co que traballa en toda Galicia, e autora dos poemarios Anxos de Pedra e Esencio de Trementina. Benvida. Moitas gracias, Xulio. Boa tarde. Boa tarde. Boa poesía, escoitamos. Imos aló. Bueno, a verdade é que vos a confesar algo, ahora que liches isto. Eu non teño poemas dedicados á morte. De feito, bueno, hoxe está sendo un día super emocionante. Eu son unha persoa moi emocional, super choromicas. Claro, pola mañá estuve que está aquí David, estuvemos facendo unha actividade, comentaba antes, super bonita, co alumnado da Escola de Imaxe e Son, porque fixeron videopoemas con determinados libros de algúns autores, entre as que teño a sorte de estar. Levo aquí todo o día e todo o mundo fala da morte, e a verdade é que pareceme unha sinal. Eu creo moito non creo nas casualidades, creo nas causalidades. Pola mañá, moita alumna traducían os poemas na morte de pais, de nais. Estamos aquí para alabar a presencia de algún xeito de Ana, que se foi, pero deixou a súa esencia. E sempre que vexo estas cousas, ora que tú liches o poema de teu pai, meu pai faleceu hai 3 anos, foi algo para min moi duro, porque además o vivín intensamente co tema da COVID. Foi algo que non esperaba, isto que esperas pero non esperas, nunca queres esperar, e nunca me atrevín a escribir sobre a morte. E bueno, quero dicir unha confesión pública, porque vexo que non é o habitual, pero porque me parecedes moi valentes facendo isto. Eu dame a sensación de que a poesía, e comentábamoslo esta mañá, perpetúa moitas cousas. Entonces teño medo de que cando poña por escrito xa sexa verdad. Entonces penso que non estou preparada para facelo realidade, non? Entonces esta pequena introdución para decirvos, porque os meus poemas teñen moito que ver co amor, co sexo, coa felicidade, con sentimentos alegres, e supoño porque ainda non estou preparada para poñer por escrito as cousas que non me gustan. A mí pareceume ver en algún un trasfondo de algo que se vai da morte. Sí, pero non da morte de alguén que queres, porque eso me parece máis duro. Entonces eu estou como as avestruces, metendo a cabeza no burato. Algún día madurarei e medrarei, pero polo de agora non dou feito. Bueno, mirade, Xulio pediunos que lle mandásemos poemas, e eu fixen como unha traxectoria, fun desde cando era máis nova ata o de agora, non? Que Ficar foi o último poemario que publiquei, e tamén falábamos esta mañá porque había moita xente nova, entre os cales nos atopábamos, entre a xente nova, claro, e decíamos que co tempo revisas o que escribiches, non? E ao revisar, decían algúns alumnos, eu agora si fixera ese vídeo cambiaría algunhas cousas. E entón eu comentáballes que claro, nos cando, supoño que a ti che pasará igual, cando vemos os poemas, decíamos, puf, que pipiola, ou decía, boa, que nova escribir eso, ou que ñoñería e tal. Pero logo pénsalo, e comentaba tamén esta mañá, se non tiveramos escrito isto, se non tiveramos vivido isto, seguramente non seríamos o que somos agora, non? Entonces, o pouso e as raíces é o que dan consistencia ás árbores, non? Entonces penso que negar ou querer cambiar o que fomos, o que escribimos, penso que non está ben, non debería estar ben, non? Entonces, bueno, eu o que trouxen, o que lle mandei a Xulio, pois digo, porque veredes cambios na traxectoria e porque tamén me pasaron cousas nesto que chamamos vivir, non? En 47 anos dache tempo a facer moitas cousas, sobre todo cando eres así como hiperactiva, pois vas facendo aí moitas cousas. Bueno, eu vou vos a ler o primeiro poema
que se chama Voltar, pertence a un libro de Anxos de Pedra, nunha editorial lucense que xa non existe, que é Estío. A primeira vez que levei os meus poemas a unha editorial foi non por vontade propia, foi porque Saturnino Valladares, un colega que tamén é poeta, un poeta lucense, traballa en Brasil na universidade, casi que me obligou, porque estaba nese momento de que voy a llevar los poemas a ningún sitio, pero ti estás de broma, que sí, hombre, llévalos tal, que te digo yo. Y entonces aquí empezou todo, con Anxos de Pedra. Voltar. Ninguén sabía o extremo nome das cousas ata que chegaches de novo, espido, como un ramo cativo de nenos que se agochan uns nos outros para suplicar atención. Unha corrente de aire quente como último lume das fogueiras de San Xoán, como a cinza que mancha os pés de recordos que arden no pasado, sen lume apenas, pero co doce aloumiño do tempo que está por voltar. Ben, e despois de Anxos de Pedra, chegou Esencia de Trementina. Hai unha diferencia nos títulos. Estos anxos de pedra eran como, bueno, os anxos son como etéreos, xoguetós, móvense, bueno, como esa adolescencia, cando eres novo, non? E che pasan cousas maravillosas e todo che parece estupendo e, bueno, caes e levantaste enseguida, non? Entón, esos anxos de pedra son como a permanencia frente á adolescencia, non? Esas cousas, ese pouso que nos van quedando. Pero esta esencia de trementina, pois parece ser que cando che cae unha mancha de grasa, nunha prenda desas que temos boas, como dicen as augas das dos domingos, si é de pel, solo se quita, ou casi se quita con esencia de trementina, eso me dixeron. Pero a esencia de trementina quita casi a mancha, pero deixa un cerco, non? E ese cerco é un pouco que condenso nese poemario. Todas as experiencias, bueno, un pouco do que falaba aí un momento, as experiencias que nun momento determinado che fan moito dano, pero que che fan aprender. E sempre tes na vida ese cerco que che lembra que estuveches ali. E que estuveches ali para sufrir, pero que estuveches ali sobre todo para aprender, non? Entonces, estos que veñen agora pertencen a esencia de trementina, que é unha recopilación das miñas millores aprendizaxes a base de dor. Bandeira. Dos latexos do teu corazón fixen un tantán insonoro, un recuncho de gloria chea de vida, un son infinito e limitado que non sae de min. Levas contigo un tambor que chama a loita e levantas huestes para someter o inimigo. Un guerreiro que me alza como a bandeira da vitoria, como se me quixeras facer unha parte de ti. Cóllesme como a un mástil de froitos de vida e eu non deixo de pensar que a guerra xa está gañada. Estes son os dous primeiros poemas. Polo que decídese que parece como si a vida vai deixando pegada. Escribides, si escribimos sobre experiencias, parece como si todo o que vivimos deixara esas pegadas da esencia de trementina en algún soporte noso, non? Non sei, algo que se vos ocurra en relación con esas vivencias trasladadas ao papel, como si non todo fora creación sobre a memoria, non? Claro, por suposto. Bueno, eu realmente hoxe, para esta lectura, cando me pedías un pouco que fixese esa selección, claro, pensei en ler fundamentalmente poemas do último libro, non? Que é Felicidade. Bueno, falábamos da morte, da posibilidade ou non de verbalizala, que se pode verbalizar tamén asumíndoa, é dicir, como formando parte do ciclo de existencia, non? A vida, a morte, as dúas forman parte de un todo indivisible, así que esa asunción creo que é importante e, bueno, forma parte desa idea da felicidade, é dicir, fronte ás taxonomías da idade de pedra, da idade dos metais, etc., eu quería ir cara a unha idade feliz, non? Entón, ese libro, os poemas que lerei hoxe aquí,
van un pouco nese sentido. Eu creo que toda a poesía, no fondo, é unha poesía confesional. É dicir, cando a poesía é auténtica, está atada a raíces máis profundas, está atada á lembranza, por suposto, ás experiencias, é dicir, que pode conter máis ou menos autobiografismo, pero desde logo vai con un, non? Así que estes poemas que eu lerei hoxe deste libro, claro, obedecían precisamente a ese feito vital, non? Dun momento no que un é consciente de estar vivindo un intre feliz, non? E ese intre feliz, neste caso, era a confluencia do nacemento da miña filla, que está aquí hoxe. Agora xa ten 11 anos, pero eses poemas responden ao momento da súa concepción, a experiencia do embarazo, a experiencia radical de traer unha criatura ao mundo, non? A experiencia radical de, por un momento na túa vida, ter dous corazóns dentro, non? Hai que pensar isto. Así que, claro, esa experiencia unida ao mesmo tempo ao momento de ver o declive e a enfermidade dun pai. Esa confluencia que se deu na miña vida, como se dá na vida de tantas outras persoas, de ter unha criaturiña que ven ao mundo cando os pais xa están nese momento de declive, claro, é un momento emocionalmente moi poderoso. Así que, claro, tamén a hipersensibilidade que está conectada, por suposto, á experiencia poética, lóxicamente, en momentos así de grande intensidade, probablemente os momentos en que máis se manifesta tamén. Polo tanto, aquí había moita celebración da vida, nesa confluencia de ver como unha nena pequeniña chega ao mundo e é capaz de ten un breve momento, un breve tempo de gozar do seu avó, que entra no período do esquezo. Xa meu pai padeceu Alzheimer, así que no momento en que a nena era pequena, meu pai empezaba non tanto a perder a memoria, pero empezaba a perder a posibilidade da linguaxe, porque el comezou precisamente, el que era un extraordinario orador, un gran contador, un gran narrador oral, como tantos dos nosos grandes narradores sen estudos académicos, pero con profunda cultura labrega. Isto hai que subliñalo. Eu non creo na cultura dividida, da alta cultura académica e a cultura popular. Todo é cultura, e a propia palabra, a etimoloxía, volvo outra vez a etimoloxía, a propia etimoloxía da palabra cultura ven de cultivar, claro. É dicir, que na nosa cultura está a terra desde o inicio mesmo da palabra, da nosa linguaxe. Co cal, aquel home, que era un extraordinario contador, claro, para min foi moi impresionante ver como unha persoa así ia perdendo precisamente a posibilidade da linguaxe, dicir, que as palabras o ian desasistindo, e que chegamos a un momento en que a comunicación tiña que ir por outra vía, e era unha comunicación táctil, era a través da caricia, a través da mirada, a través do amor, e o amor ás veces case non lle fan falta as palabras. Así que naquel momento de moita dor, porque é difícil, non o imos negar, verse sometidos a unha situación así. Eu recordo sempre como Joan Margarit, ese extraordinario poeta, no momento de perder a súa filla, no momento de falecerlle a filla, que non pode haber experiencia peor na vida, claro, para un pai, dixo, eu interroguei ou apelei, máis ben, a poesía e dixenlle: se non me vales agora, de que me vas valer nunca? E entón dixo, e a poesía veu a min, e nela me refuxiei tamén, e nela atopei a cubillo e atopei a beleza necesaria para soportar a dor. Así que, eu o seguinte poema que vou ler, e aínda que falábamos da dificultade de enfrontar a morte e todas estas cousas, non quero que se vexa isto como, para nada, un poema, digamos, tanático, ni moito menos, é un poema de amor, de beleza, e de recuperación tamén da memoria desa cultura popular. Porque, mirade, meu pai
Nos últimos anos da súa vida, recordaba moitas veces unha historia da súa épica da xuventude. El, ademais de labrador, na súa xuventude foi tratante de gando. Entón, ia ás feiras próximas, pero tamén afastadas, a comprar e vender gando. E unha desas feiras ás que ia era a feira de Pedrafita, nada máis e nada menos, desde a Pobra do Brollón, leváballe 2 días chegar a Pedrafita, andando, claro, cando os bois. Entón, el contaba unha e outra vez nos últimos anos, era esa historia da repetición, claro, que eu entendía que repetise aquelo porque realmente era unha épica, persoal, 2 días andando, tanguendo os bois ata Pedrafita. E entón, unha das cousas que máis repetía era como en determinado momento xa os bois, cansos de andar, pois lle sangraban, lle caían as pezuñas, lle sangraban as patas, e como el paraba en algún punto do camiño, nun regato, a descansar el tamén, pero sobre todo a descansar os bois, a meterlles os pés as patas no regato para alivialos. Así que no comezo da súa enfermidade, a poesía acudiu a min, como lle acudiu a Margarit, e escribín un texto que se titula Anquises, que de alguna maneira traza esa épica gandeira do meu pai, entro nese mundo da perda da memoria, recuperándoa, claro, e titulei no Anquises, porque, bueno, Anquises, na guerra de Troia, sabemos, é o ancián pai de Eneas. Entón, na guerra, Eneas quere, claro, fuxir da guerra, pero non quere deixar atrás a seu pai, que xa é un ancián e non se vale por si mesmo. Así que decide, como bo fillo, claro, cargar ao lombo o seu pai para escapar desa guerra con el. Así que, no fondo, ese poema era unha especie da filla Eneas que carga co pai ao lombo, metafóricamente, claro, pero ata o final da vida. Ademais, bueno, eu teño unha historia moi bonita coa crónica troiana. Bueno, isto é unha anécdota, unha breve anécdota biográfica. Creo que un dos primeiros premios de poesía que me presentei cando era así nena foi un premio de poesía que convocaban no Concello de Irexalba, está aquí Marica, que é case veciña de Irexalba. Bueno, entón, bueno, un pequeno premio, bueno, pois polas festas de Irexalba. Entón, a miña irmá, que é máis maior que a min, dixo, por que non xuntas 2 ou 3 poemas e preséntalos aí e tal? Bueno, pois mandou a miña irmá os 3 poemiñas e seguramente me presentei. Eu só, o caso é que gañei o concurso. O premio era, bueno, un lote de libros, como pasaba moito daquela, os típicos, bueno, pois do Banco Santander ou do Banco Pastor, que cedían un lotiño de libros, que foi maravilloso, porque eu non tiña libros ningúns na casa. Había vacas, ovellas e cabras e demais, pero libros non. Os únicos que había eran os libros de texto, meus e os dos meus irmáns maiores. Así que, claro, un lote de libros, aquilo era un tesouro, claro. Entón, no lote de libros viña, bueno, lembro 2. Un que foi moi importante, claro, para aquela nena que eu era, que é Memorias dun neno labrego. Cantas veces non lín eu ese libro sentada nun lameiro gardando as vacas. Claro, eu víame ali, era unha pequena Balbina ali. Cunha vida xa máis fácil, todo hai que dicilo, pero é unha pequena Balbina despois de todo. E logo, o outro libro que recordo que viña no lote era a edición crítica de 850 páxinas da Crónica Troiana. Unha lectura un pouco complexa para unha nena de 12 anos. Sí. Pero, como non había moito en que ler, despois de que xa lera non sei cantas veces Memorias de Neno Labrego, dixen, pois, agora vou ler isto, xa que mo regalaron. Entón, pasei un verán inteiro intentando descifrar aquel galego portugués que de algo, claro, algo entendía, pero ao mesmo tempo era unha cousa como misteriosa, non? Era bonito tamén. Claro, así que, bueno, eu ligo o que puiden naquilo, ata comprei na cantina unha libreta para ir como traducindo o pouco que entendía de aquilo, bueno. Entón foi moi fermoso, porque mirade que aconteceu, a Crónica Troiana, obviamente, volveu despois nos estudos universitarios, claro, e na oposición, a primeira proba, que é un comentario de texto filolóxico, deille a volta a folla do exame, e o primeiro que vin foi un fragmento
que non poñía ali, de que era o fragmento, pero recoñecino inmediatamente, claro, da crónica troiana. E entón emocionei, me fixen aquel comentario de texto case chorando, porque me parecía tan fermoso que a poesía de 12 anos daquela neniña quizáis me axudase naquel momento da oposición, que me axudou, que aprovei, Así que, bueno, mirade os fíos da poesía que cousas maravillosas tecen, non? Entón, aquel Anquises regresou outra vez, non? Para axudarme nun momento difícil, claro, da enfermidade do pai. E agora que xa coñecedes os entresixos absolutamente desta historia, pois Anquises. Bueno, poñome sempre de pé para ler, eu necesito... Debe ser de ter lido tanto na misa de pequena, sin no altar, que eu necesito isto. Anquises. Arrastras os pés, papá. Lévote cos ollos ao carrelo porque tentas fuxir da vellez como a dunha guerra ancestral. Eu súbote as miñas vértebras combadas polo peso. Arrastras os pés, pero eu podo contigo e lévote ao carrelo ata o final da vida. Arrastras a linguaxe e non che ven a memoria un verbo que aniñaba na parte esquerda do cerebro e eu completo a túa frase coa palabra arar, querer, sachar, trator ou balboreta. Arrastras a mente cara ao pasado e só lembras aquela feira de 1952 cando lles caeron os cascos aos bois volvendo de Pedrafita e lles sangraban os pés no río. A súa cornamenta aínda se abre nalgunha das túas neuronas e volves ser un tratante de gando 40 anos despois. Eu non sei ata cando lembrarás aínda o meu nome e saberás aínda que son a túa filla. Descoñezo como se enrodelan as terminacións nerviosas e se crispan e ás veces atopan unha luz silábica que lles indica o camiño. Como é que de súpeto non sabes tal vez que había que pôr un pé diante do outro para poder soñar e que se arrodeas unha muller cos brazos iso é amor e todo o demais desaparece. Porque así de sinxelo é o universo. Como o pequeno lexema ao que te agarras algunha tarde como se fose o mango dunha gadaña, ti, que fuches un orador no medio do agro ante un público estupefacto de corvos, grilos, toupas, ovellas e libeliñas, ti, que tiña a intuición do poema na punta da lingua, explotábache no ceo do padal como un figo maduro, carnoso, exacto e brutal. Que sabías que na nosa lingua o trigo se deita ante unha orde do vento, que a rama das patacas arde, que existen cousas tan finas como a lingua dunha pita, e só lembras aquela feira de 1952 cando lles caeron os cascos aos bois volvendo de Pedrafita. Papá, como será cando se che despalatalicen as consoantes e vexas chover desde dentro sen entender a auga e remexas a lingua ata atopar a forma máis adecuada e sorrís, porque sabes que aínda non caíches definitivamente na curva melódica do silencio. Lembras, con toda esa actitude, que mamaches ata os 5 anos nos peitos da mai benigna que parira 16 fillos no último cuarto da casa, agarrada a branceira rezándolle algún santiño, rompendo todas as augas como a quen escacha un océano. Eu penso que a podes ver ata cos ollos abertos espalancados ao alén, cando ficas absorto e ninguén alcanza a saber en que dimensión da maravilla está pousado o teu cerebro como as patiñas pequenas dun paporroibo riba da galla dunha pereira. Igual ves a neve por dentro, a estrutura molecular do amor, as partículas dun bico cando se está formando na carne dos beizos e o ar, igual ves a enerxía, e non atopas no abecedario ferramentas para o inefable, e por iso calas ou lle chamas culler a lámpada, e te trabas no medio da oración simple e comezas a falar fermosamente poñendo por diante a subordinada. Porque a fin, papá, te dirixes a min sen orde nas túas ordes e desfas a sintaxe igual que debullabas fabas e todo cobra o senso profundo daquilo que non ten lóxica nin está sometido a nada.
igual ves a neve por dentro, igual entendes a sombra e es quen de calcular o radio dunha paixón, aínda que o resultado non poida comunicarse máis que a través da pel. Igual ves como ven cantar o poema no caracol do oído e lle ves esvarar do peteiro ese pó dourado e caerme no tímpano cando empezo a chorar coa emoción da escritura. Igual ves como se me encolle a alma cando se che encolle a túa. Igual ves como ven cantar o poema no caracol do oído e lle ves esvarar do peteiro ese pó dourado e caerme no tímpano cando empezo a chorar coa emoción da escrita e ti só lembras aquela feira de 1952 cando lles caeron os cascos aos bois volvendo de Pedrafita. Sabes que a partir de hoxe, cando alguén me pregunte na aula, profe, para que sirve a sintaxis, direi para escribir un poema de Olga Novo. Que bonito. Mira, pois non o sabe, e eu tampouco o sabía, pero a miña familia tamén era tratante de gando, o sea, que debe haber algo que ten que ver entre o mundo gando e poesía. Meu abuelo tamén conducía ganado dende a Mariña ata Lugo e tamén era un cuentista absoluto, o sea, que debe haber aí algunha conexión. É xenética. Na obra de vos as dúas eu vi referencias ás aboas e ás bisaboas. Bueno, como leitmotiv para as matriarcas. Traballos importantes. Eu penso que en Galicia, bueno, penso que en xeral, pero en Galicia a figura da muller a min, por exemplo, como referente, para min é moi importante. As miñas aboas eran dúas guerreiras, entonces supoño que eso sí que é algo xenético, non? Nos temos pinta de bravas as dúas, así que supoño que eso ven da casa. Sempre teño oído que non hai poesía femenina ou masculina, pero tamén teño ben asumido que a sensibilidade femenina tamén na poesía é un mundo especial o que os homes non temos moito acceso directo, por decirlo así. Mira que melón está abrindo Xulio aí, casi nada. Non entra moito nela, la marinera. E aparte, como penso que as dúas militamos bastante no asunto do feminismo. Escoitamos te a ti agora. Pois mira, é un tema super complexo. Mira, eu que son moi fan de Teresa Moure, como profe de lingüística, como escritora e demais, pasa un pouco o que falábamos co tema da madurez. Sí, eu son moi feminista, pero chega un momento, non sei se o cumpriranos ou as experiencias, que sí, que hai moito tema da igualdade e demais, pero eu penso que sí que temos aí un punto diferente. Non digo que se xa nin mellor nin peor, pero do mesmo xeito que as experiencias non son iguais, entendo que as vivencias tampouco son iguais. Por exemplo, Olga falaba da maternidade, eu entendo que hai unha conexión física. Eu non teño fillos nin fillas, pero quero dicir, hai unha conexión física nese momento. Esta mañá unha rapaza facía un vídeo tamén sobre un parto. Penso que ese momento hai cousas que se non se viven físicamente penso que non se poden reproducir. Entonces, bueno, ese é un exemplo mínimo, quizás tonto, pero sí que creo que as experiencias de cada un e de cada unha son experiencias propias. E no físico hai moito. Eu penso que no físico hai moito. Pero, bueno, claro, son cousas puntuais. Despois tamén penso que hai persoas que son máis sensibles e persoas que son menos sensibles, independentemente que sexan homes ou mulleres. E sobre o tema da literatura de muller, pois é que como hai un... Pois a veces é difícil, porque lees teorías e dices, sí, estou de acordo. Lees outras e dices, bueno, tamén estou de acordo. Entonces a veces é difícil posicionarse. A min resultame difícil posicionarme, pero sí recoñezo como admiradora da muller en toda a súa amplia expresión e experiencia e demais, que temos algo absolutamente distinto. Vasme preguntar o que? Espero que non, porque non o sei, pero temos algo absolutamente distinto e soberbiamente arrollador.
teño que decilo, en nome das que aquí estamos. É que é así, é dicir, eu penso que temos unha forza especial, creo que o feito de parir nos ten que facer especiales, pairamos ou non, pero sí que nos ten que facer especiales, porque para eso hai que ter unha forza especial. Dinos algo. Vamos alá. Dinos algo arrollador. Algo arrollador. Mirade, pois falando de... Vamos a ler os das aboas, xa que falaches das aboas. Mirade, as miñas aboas pois eran moi distintas, pero as dúas eran moi guerreiras. Miña avoa Herminia, por parte de miña nai, pois fíxate o que comentábamos, meu avó, o seu home, movía gando dende a Mariña hasta Lugo, e toda a familia da miña nai son gandeiros tamén. Ela era carniceira, non? Ela loitou, pois iba camiñando desde o Alto de Garabolos a donde está ahora a plaza, bueno, naqueles tempos co frío, pois co medo, con todo, e ela sacou adiante a súa familia, e a súa pegada foi moi fonda, foi moi lonxeva. Pola parte de miña nai as mulleres son moi lonxevas, e a outra avoa, a avoa María, é curioso porque a min encántame coser as telas, o mundo do textil fascíname como todo, xa por ocio, pero tamén por todo o que vai detrás, a construción, o vestirse, que é de algún xeito unha maneira de transmitir tamén, non? Pois miña avoa María, pois neses momentos pertencían pois a unha familia que tiña moi poucas posibilidades, entonces ela, aparte de ir de aldea en aldea, calcetaba, o único que ainda teño eu pendente de aprender, porque non dou, pero ela calcetaba, facía prendas para fora, iba polas casas calcetando, quedaba a dormir, como facían as costureiras que levaban a máquina, pois ela levaba a calceta, facía calcetís, chaquetas, entonces quedaban nas casas, e de paso recollía trapos, porque antes os trapos vendíanse ao peso, e entonces era un xeito de, pois eso, ir recollendo o que falabas antes del rollo del reciclaje. Somos moi modernos, pero non somos tan modernos, as nosas aboas xa o facían, e moito millor canos, con moito máis estilazo, e entonces miña avoa facía isto, e claro, no momento en que eu recordo tamén unha historia que contaba meu pai, do difícil que era conseguir, claro, alimentos na posguerra. E entonces este segundo poema pois fala do extraperlo, do contrabando e de pasar os alimentos. E a primeira, que se chama Capas, fala da casa da miña avoa, non? Miña avoa sempre contaba que era unha cousa que me tiña moi abrallada, porque dúas en concreto, pero que teñen que ver coa alimentación da terra naquel momento e coa alimentación dos materiais para construir as casas. Na casa de miña avoa sempre había unha pared que había que repintala todos os anos, facía globos. Hasta que un día eu lle preguntei e dixenlle, pero isto que é lo que está pasando? E parece ser que antes eu non o sabía, para construir as casas, como non había, a veces traían area do mar, entonces viña con sal, entonces facía burbullas, entonces tamén falamos aquí isto. E outra cousa que me chamaba a atención era que vos decía que ela contábame que antes estercaba con percebes, que ela decía que eran percebes. Non sei ata que punto eran os que agora nos, iba a decir suspiramos, eu non, porque son de pouco marisco, son de terra adentro, pero sí, entonces era unha cousa que me chamaba moito a atención. Non sabían que facer con ele. Claro, e miña abuela decía que estercaban a terra. Entonces, bueno, estos poemas son un compendio das vivencias de avós e de aboas. E esta concretamente é das miñas aboas. Capas. A avoa Herminia, loitadora. Sobre as capas de pintura, hoxe salouca triste a pedra, e esa area fina que dis que viña da praia, inda fai burbullas no teu nome. O esterco de percebes na horta e o salitre nas paredes sempre semellaron cousa estrana. Vaguas salgadas nas lembranzas, esas que, as agochadas, pouco a pouco me fuches contando. Historias truncadas e para min confusas, porque son máis doces cando tes 4 anos. De trapos, a avoa María, loitadora.
De trapos se fixo o mundo, con sacos carretados ao lombo, con bicos de pan e extraperlos na ponte, fuxir dos vermes, esa era a consina, e ti, María, ti sempre chegabas cedo a casa. Tomando dous elementos, un de cada libro de Olga, nun momento dado ela dice que desgarrándolle placentas en xaneiro a súa nai para nacer. E doutro dos libros menciona un 1200 Sinca azul celeste. Bueno, pois... Imos entón, queres ir á orixe mesma, polo que vexo. Si, pois, miña nai... Bueno, eu nací en inverno, 29 de xaneiro do ano 75, somos case aí. E, bueno, non había coche, aínda. Compraran un trator, había un ano aproximadamente, meus pais. Entón, bueno, o parto achegábase, entón miña nai foi onde o veciño, que era o único que tiña coche na parroquia, acababa de mercar, que era un Sinca 1200, e dixolle, mira, non te importa se cando vexa que me vou poñerte parto, se nos achegas a Monforte, que se acababa de abrir a primeira clínica de maternidade en Monforte, non? Vamos á clínica do Dr. Matías. Entón, o bo veciño, claro, dixolle que por suposto, claro que sí. Así que, aquel día, bueno, pois ela estivo ben toda a mañá, traballou no campo, fixo xantar, e a media tarde, ela di, empecé a notar así unhas pequenas rabinadas, bueno, pero pouca cousa, pensou que ainda non era, non? Pero por si acaso, fixo unha maletiña, non? Coas cousas esenciais, entón foron onde o veciño a pedirlle que se os podía levar a Monforte. E o caso é que entre Vilarnau e Monforte hai menos de 15 kilómetros, habrá 12, 13 por aí. Bueno, eu saín antes de chegar a Monforte. Así que tiña moita presa. Eu nacín en movimento, tiña presa por vir. Entón, miña nai, moi riquiña, moitas veces dime, ai, filla, fuches boa hasta para nacer, non? Porque claro, non lle dei moitas dores, non foi a cousa ben fácil. O que pasa é que unha tía miña, irmá de meu pai, si meu pai era un gran orador, a miña tía tamén, pero ademais era unha enorme fabuladora. Entón ela, cando eu era pequena, e non tan pequena, contoume moitas veces, pois mira, o día que ti naciches, viñeron teus pais no coche, dos de Maripepa, bueno, dos veciños, e entón pararon aquí onde a miña casa, eu subín no coche na parte de atrás con túa nai, naciches en tal sitio, baixo a ponte do tren, onde fai a curva en Chavaga, onde fai a curva a carretera, ali onde o muiño de Ríos, bueno, armoume ali, bueno, realmente unha épica do nacemento, todo moi fermoso, non? E acabou por dicirme que, claro, que ela fora a primeira persoa que me collera nas mans e que me atara o cordón umbilical co cordón do seu zapato. Ben, isto logo está moi estudado pola narratoloxía, todos estes elementos, non? A presenza dos grandes signos, non? Cando se produce o nacemento dun heroe e os adxuvantes e coadxuvantes, non? Ese nacemento. Entón, ela quería realmente ser ali un personaxe principal naquela historia, non? É certo que ela foi no coche, pero desa historia toda é o único dato certo. Entón, eu debía ter, non sei, 20 e pico anos, e un día así falando, eu penso que xa morrera a miña tía, sí, xa morrera, dixenlle a miña nai, anda que tamén atar o cordón umbilical co cordón dun zapato, en inverno había de ir bon o cordón. Entón, miña nai quedou sorprendida, dixome, pero de que cordón falas? E entón aí se destapou a fabulación, non había nada daquilo. Entón, a min, ainda me pareceu moito máis fermoso, porque non había ningunha épica, non había ningún heroe. Foi un parto do máis humilde, e nacín pequena e silenciosa, case sen facerlle dano a miña nai. E entón, froito, creo que daquela reflexión, non, da sinxeleza, da humildade daquel parto,
chegou un día este poema, e digo chegou porque os poemas chegan. Normalmente a poesía, bueno, non se pensa antes, non? Recíbese. Así que escribín, o Xinca, por certo, ainda existe, está ali aparcado, teñen os veciños ali conservado, entón eu dediquei este poema para a miña nai, claro, para Olga, que se chama como a min, para Olga Mai, e para os veciños da casa de Maripepa que conservan o coche no que nacín. Que guai. O meu xenoma é unha rede de estradas secundarias que incomunican a montaña ao val. O día que eu nacín non había ningún gran sinal, xeaba e a erva deixábase rumiar no estómago do frío. Todo dormía o seu ser tranquilo. Algún astro morría 3000 anos antes, pero a ti nin sequera che doeu o ventre para dar unha luz en movimento naquel auto humilde do veciño, fugaz como unha estrela a 30 km por hora, máis fermoso que a vitoria de Samotracia. Non che doeu nada a mañá, mentres vías ferveramente entre as fabas do caldo. Non che doeu nada a tarde, mentres premias toxos en riba dun carro. Nin a noitada non che doeu nada, tan só sentiches que te apretaba o ventre unha premonición. Era un día como outro, era un día como outro. Pariches coa humildade dun acto de vanguarda, con todo o amor contido na revolución do motor e as rodas do destino. O oxíxeno que me faltou ao nacer brilla entre as flores de pataca, tan delicado como o meu sangue novo e o tendido eléctrico dos teus ollos, Mai. A min contáranme que nacera a carón do muiño de Ríos na curva da estrada baixo a ponte do tren, ao final do tempo, pero non era certo. A min dixéranme que me ataran o cordón umbilical co cordón dun zapato enterrado no barro e que unha alma coxa me collera nos brazos mentres o volante xiraba cara ao principio do amor. Pero nada diso foi certo. Eu nacín de ti nun Xinca 1200 de cor azul celeste, unha noitada de inverno da forma máis sinxela en riba dunha toalla pobre, case sen che facer dano, pequena e silenciosa como o brote dunha pereira apenas sen ser notada. A miña mente volve ás veces a contracción pura daquel momento. Encóllome na memoria e sinto a rosa da adrenalina abrirse, acelerar o espasmo, prepararme o tímpano, bombearme sangue, saír como un sol da súa placenta e estar aquí contigo, lista para vivir a imaxe e semellanza de min mesma. Que bonito. Aplaude con toda a razón. Eu non sei que facer porque a min sempre me enseñaron que estaba así un pouco de fora, pero diante, que debían manter a imparcialidade. Entón, ás veces aplaudo, a veces non aplaudo, porque non sei que facer. E estamos, en total, ofrecendo pouca cuantitativamente poesía, pero que bonito cando se explican as cousas e se entende tan ben, porque a veces a poesía é, non sei se difícil de entender ou que non nos achegamos coa suficiente querencia para obtela. Mira, hoxe pola mañá tamén falamos moito desto porque, claro, os que lemos poesía sempre os que lemos sempre fomos moi frikis, pero os que escribimos, eso xa éramos como de outro planeta, non? Entonces, eu que son profe... Tú eres profe secundaria, Orla? Sí, vale. Pois, como profe de secundaria, supoño que suscribirás que a xente cada vez lee menos e claro, ler poesía xa é como outro nivel. Si antes xa era outro nivel, agora é unha cousa moi complexa. Eu son de lingua castelá, non sei, tú eres de galego. Bueno, pois eu sempre me queixo porque os de galego, as de galego tedes moita sorte porque os poemarios para adolescentes existen. Temos aí a Carlos Negro e tal, por exemplo, por poñer un exemplo, pero poemarios en castelán que poidas creer que lles poden interesar, a min custa un montón atopalos. Cando penso en isto,
sempre penso en que poesía lemosnos como adolescentes cando éramos adolescentes, non? Eu penso nas cousas que leín do cole, e, bueno, non me engancharon moito, pero sí que tiña un achegamento á poesía. A min pareceme que agora o achegamento que hai, polo menos en secundaria, igual en primaria menos, pero en secundaria é demasiado árido. A historia que contache sobre a crónica ilustra un pouco esta idea, non? O sea, para ti era moi difícil, pero ti como xa eras brava, xo dixemos que xa eras brava de pequena e fuches aí con todo, non? Pero agora non son tan bravos, nin tan bravas. Entonces, bueno, por exemplo, este ano, como me parecía que era... Era carencia. Bueno, pero é unha carencia que nos veu moi ben, sí, mira, que ben traído, sí, efectivamente. Ahora, a veces, ainda que teñan carencias, non teñen empuxe. Estou falando xa como unha abuela, que mal. Bueno, o caso é, claro, que eu este ano vime na obriga, xa porque, claro, é dicir, eu escribo poesía, adoro a poesía, digo, non podo permitir que esta xente se vaya de aquí sin torturalos un pouco con poesía. E como non atopaba, claro, fixen unha antoloxía. Entonces, fun collendo de aquí e de alá, eu, como sempre me gustou moito, teño unha libreta, das de toda a vida, onde iba anotando os poemas que lía, e igual que aquí pasa co que escribimos, tamén me dou conta que nos meus gustos e nas miñas lecturas, pois houve unha evolución, pero digo, bueno, se a mí me gustaban de adolescente, por que non llevan a gustar a esta xente? Aparte de adolescente, todo amor, desamor, los dramas mayores de la vida. Entonces digo, bueno, neso somos bastante básicos, non? Os seres humanos sempre, e os adolescentes pois igual, non? Entonces, chamoume bastante a atención porque é certo que siguen gustando as mesmas temáticas, pero a min dá má sensación de que a bagaxe vai sendo cada vez máis pequena no tema poético, porque despois cando leen novelas e tal non o noto tanto, pero é unha poesía así que o noto, que lles custa moito achegarse a ela, máis que a nós incluso. Entón, a verdade é que a mí unha cousa que me dá moita lástima, traballámolo dende a poesía, e tamén comentaba tamén hoxe que no meu instituto hai bacharelato de artes, entón aproveitei para traer a parte artística, que os de bacharelato se comunicasen los maiores con los pequeños, que houvese aí unha comunicación, e dame a sensación de que eles, os maiores, e que lles souberon comunicar a través da ilustración un pouco máis o que a poesía, pero eu teño a sensación de que pareceme a min, a ver que che parece a ti, porque, bueno, as perspectivas dos profes a veces, la de lengua a veces es un rollo, pues, non sei, a min dá má sensación de que é moi difícil chegar ao fondo a través da poesía. Eso así, deixar non se deixa de publicar, entonces, bueno. Vamos alá. Bueno, pues mira, eu non son muller de mar, son muller de terra. Vou a ler dous poemas, un que ten que ver máis coa terra e que ten que ver un pouco con esas aldeas que quedan vacías. Nos na miña casa, o todo o que contas pareceme xenial e maravilloso, porque meu irmão tiña un trauma de pequeno e que todo o mundo o fin de semana iba á aldea. E claro, nós non tiñamos aldea e era un drama, porque en día entón chegou a pregunta: mamá, e nosotros por que non tenemos aldea? Porque a xente vai á aldea os fins de semana, nos temos que quedar aquí, sabes? Entonces, bueno, nunca tuve en aldea, pero sí disfrutei das aldeas dos compañeiros e das compañeiras, usurpábamos un pouco as aldeas alleas, e entonces algo sí aprendimos, e unha das cousas que me dá moita lástima cando vas camiñando por aí, polos sitios, ves esas casas abandonadas, cheas de hedras, que sabes que detrás de todo eso houve unha vida, esas aldeas que ahora vemos moi abandonadas, dices, bueno, aquí houbo de todo e agora non hai nada, non? Entonces este poema, que se titula Novas, fala un pouco de como as vidas se van perdendo a través da vida das aldeas, non? De feito, tú cando falas da túa casa, pásame como a meu irmão, dasme moita envexa. Vamos alá. Novas. Nun berro esperpéntico
Chegou a nova da túa ausencia. O viaxe errático da noite trouxo o concilio dos mares e caeuse en folgos ante os restos do que fora un auténtico naufraxio. Non houbo tempo para te chamar, nin un diminuto sendeiro no que te alcanzar descalza. Sachei cos meus pés un rego de súplicas molladas e ata sementei con paso firme a loita, a dos brazos abertos e os días de xúbilo. Pero xa non quixeches escoitar. E ninguén chegou despois, non houbo velorios, nin viñeron prañer, pero na casa de atrás sempre ficou sementada para ti unha fina cama de xestas amarelas, do mesmo color do alecrín dourado. Este que vou a ler agora é Mariñeira, que fame moitas gracias ás conexións, que son pequenas, pero na miña casa tamén había uns 5.200. Amarelo. Na miña non. Pero na do lado sí que era como a túa, non quedamos en que eran familia. Pois logo xa está. Bueno, pois eu, ti naciches nun, e eu, que como digo, son de terra adentro, pero bueno, por circunstancias da vida, pois nos pasamos moitos braus en Foz, na Mariña, eu iba dormindo sempre, ti naciches nun e eu dormía nun, sempre iba dormindo. A miña conexión co mar é moi estrana, porque é unha conexión que ten moito que ver co respeto e co medo, non? A min dame moito medo a auga, o mar, todo relacionado cos afogamentos, os naufraxos. Teño aí outra vida na que me pasou algo relacionado coa auga, non sei aínda o que é, pero está claro que algo pasou. Sin embargo, nesa vida de mar, pois sí que hai un punto de liberdade. Moitas veces vexo no mar como os mariñeiros, un punto de escape, non? De decir, lonxe de todo, irme e poñer mar polo medio, non? Entonces esta Mariñeira fala un pouco de eso, nos momentos en que te das conta de que todo pesa e de que levas moitas cousas, moitas cargas, e que fago con todo isto que leva o lombo, non? Entón este Mariñeira fala un pouco dese escapar. Mariñeira. Soltar lastre, quen puidera ser mariñeira, atar cabos ao barco e deixarse ir na noite, vogar sen presas en mares en calma, e que o mar te abanee sen presas e sen máis desvelos que os de recontar as estrelas 100 veces, 200, soltar lastre. Ai, quen puidera ser mariñeira. Antes de comenzar este encontro, eu comentaba con Olga a grandísima ventaxa de os que tuvemos raíz agraria do campo, mariñeira tamén, quer decir, ante a urbanita, para obter materia prima na que pensar e na que traballar. Sabe moi ben Marica Campo, que está acompañándonos hoxe tamén esa raíz labrega, no caso dela do Val do Incio, para fornecer interiormente vivencias que logo se traducen en cantas cousas no futuro. Olga. Na miña aldea había dous rapaces que, bueno, ahora xa son homes feitos e dereitos, que non eran de ali, viñeran doutra aldea, instalarnos ali, e resulta que cando ven ao conto de ter a aldea ou non a ter, non? Bueno, pois eles, os pobres, se ve que a mestra os obrigaba aos nenos a manter, bueno, ian de cando en vez ao cemiterio, ian ali ao Campo Santo, e cada un tiña que limpar o nicho da súa familia. E un día os nenos empezaron a chorar. E a mestra dixo, pero que vos pasa, que vos pasa?
E un dixolle, a usted parecelle pouca desgracia non ter mortos no cementerio que lle limparo o nicho. Así que, claro, ás veces As desgracias alleas. as carencias, non? Son do máis surrealistas, non? Bueno, pois, bueno, falábamos dun coche, falamos do rural, e eu aquí non podo traizoar, claro, Os tratores, non? a memoria do pai, e vou ler un poema do trator, claro. Bueno, pois cando meus pais compraron o trator, que era máis ou menos da miña quinta, non? Ten un ano máis que a min, meu pai pegoulle unhas pegatinas, unha a cada lado, outro trator Barreiros vermello, pegoulle a cada lado unha pegatina dun tigre, así en actitude, ademais, de certa fereza, non? Bravos os tigres. Entón, el dicía sempre que o trator corría máis porque levaba os tigres. Eu sempre digo que acabei pensando que en efecto é así, non? Porque a maxia simpática existe, así que probablemente era certo que corría máis. Inda que logo tamén pensei que probablemente corría moito porque quen o conducía era un verdadeiro tigre. Así que escribín, isto era o que vos contaba antes, non? De cando un ten unha perda, non? Dun ser querido, como afrontamos e enfrontamos esa situación. Eu vos dicía, bueno, cando morreu meu pai, pois sí que escribí un montón de elexías, de poemas tristes, bueno, todo o contrario, non? Porque meu pai non era así, era un home vitalista, así que a poesía non quixo ir cara a elexía, así que escribín case todo o contrario, non? Que son contra elexías. E entón, o primeiro poema que escribín prácticamente, despois da súa morte, xunto con da Herba, é este titulado Zona Tigre, non? Que a zona tigre, pois é, claro, a zona do pai. Ben, no poema regresa tamén aquí un pouco, ou sobrevoa, esta tigritude, unha liña xenealóxica literaria para min que ven de Borges, non? Borges fala en algún momento, era un gran amante dos tigres, e di incluso que xa na cegueira a última cor que el mantivo era esa cor dourada, ese amarelo do tigre. Fala do terceiro tigre, un tigre que non é o real, pero tampouco é o tigre da metáfora, que tigre ese, é a idea do tigre, é o tigre poético. Logo, bueno, tamén, por suposto, cheguei á tigritude a través dunha obra esencial da poesía galega, que hoxe quero traer aquí a colación tamén, que é Tigres de ternura, do poeta lugués Claudio Rodríguez Fer, que foi profesor meu, e desde logo a miña gran influencia poética. Orixinou varias obras túas. Por suposto, por suposto. Eu digo sempre que lonxe de matar ao pai, os pais hai que recoñecelos e hai que celebralos, e un ten que, desde logo, saber de onde ven e recoñecelo, claro, non? Todos vimos de algo, todos vimos de algures e de alguén, así que creo que iso é moi san e, desde logo, moi xusto. Así que, en diálogo con eses tigres de ternura, e co tigre de Borges, e cos tigres do trator, pois esta zona tigre. Non se pode escribir unha elexía a un tigre. Cando Borges buscaba o terceiro tigre, aquel que non está no verso e non é o tigre real, nin é o tigre da súa metáfora e do símbolo, acaso intuía el, desde unha casa dun remoto porto de América do Sur, que o meu proxenitor estaba nese intre acabando de pegalo de buxo dun tigre no seu tractor Barreiros Lu B3748, comprado a prazos da pobreza un ano antes do meu nacemento? Non se pode non escribir unha elexía a un tigre, criatura que collía a terra cas maus, que arrancaba esterco das cortes como a que enturra dunha estrela cun picaño celeste, todo fereza, todo furia, todo instinto, sen máis cultura ca do tigre, o inmenso saber natural da supervivencia, do amor, do sangue.
Soamente o vin pregar a un Deus ignoto unha vez. Quen sabe a que deidade comunal se dirixía enxeonllado no cortello para que nacera a fin o becerriño dentre o limoco ancestral da placenta que aínda me rodea cando escribo. Pequeno labrego de Sumatra, veloz por entre cañotos de millo, distribuindo presadas de mineral sobre do humus para facer medrar a ferroia, os nabos, o trigo, as fabas, o centeo. A túa filla alucinada sente como o picón do seu espírito se tingue de raias negras e amarelas, como unha lingua de lume lambe o forno e lle arden as papilas gustativas, e o ceo do seu padal é o ceo o que vas despois da morte, porque non se pode de xeito ningún escribir un elexía a un tigre. Nin sequera a mente humana concibe a súa morte ante a eterna imaxe da súa elegancia entre espigas, cando a erva do agro lle chega ata a cintura e non lle das corrido cando percorre as leiras, os toxais, os campazos da súa propiedade, sen unha mala erva, sen unha silva, na absoluta perfección da zona tigre, que traballa de xeonllos, que acariña tomates e asenta garabullos que chegan á atmosfera para guiar as fabas, e enxerta mazairas coa súa pel denegrida polos astros, límpida, lavada sen xabón 1000 veces pola chuvia, tocada pola graza da saraiva, iluminada polo lóstrego sutil que só resplandece na ollada do verdadeiro tigre, aquel que non está no verso, nin é o tigre real, nin o tigre da metáfora e do símbolo, e que Borges morreu sen coñecer, pero intuiu desde unha casa dun remoto porto de América do Sur, xusto no intre en que o meu proxenitor pegaba o debuxo dun tigre no seu tractor Barreiros Lube 3748, comprado a prazos da pobreza un ano antes do meu nacemento. Non se pode, non, escribir unha elexía a un tigre. Está que non hai temática allea á poesía, nin obxecto alleo á poesía. Temos casi que ir co penúltimo, creo que sí. O penúltimo de Cris, e logo teremos un turno final, turno poético tamén. Bueno, pois mira, eu penso que, bueno, xa vedes que comentábamos antes tamén que eu escribo, a min gustame os poemas breves, o sea, gustame escribir poemas breves, gustame condensar, pero un día alguén me fixo moito dano, e entonces non me chegaron as palabras para un breve e tiven que facer un largo, merecíao, fixera mal, e entonces esta foi a miña vinganza en palabras, non? Este poema que a poesía tamén é unha arma cargada de presente, non? Efectivamente, e además, a veces as palabras, ou eso que penso, ou a mí me fan así, por eso penso, as palabras mancan moito. Igual que son maravillosas para unhas cousas, penso que mancan moito. Neste caso eu non pretendín mancar, tratei de ser malvada, pero non me saeu moi ben. Bueno, non sei se é boa cousa ou mala cousa, pero si tratei de facer, nunca mellor dito, xustiza poética. Entonces, a ver, escribín o monstro, que é un pouco máis narrativo, por iso é máis longo. Un día, abriches a porta da casa, e así, por sorpresa, asubiando, entraba un pequeno monstro. Era pequeno, e viña ferido, esfameado de agarimo, couse literalmente na túa vida, e alimentáchelo, dabache tanta mágoa. Pobre monstro, ninguén o quixo. Unha cea, unha comida, un doce. O monstro adoraba o doce, era tan larpeiro. O seu rir era pura festa, puro estrondo, unha ledicia entre tenra e psicopática. E ría, e camiñaba rampante pola túa vida como un varón sen título. Pero o monstro era caprichoso e un día marchou. Nesta casa non se me fai caso, eu son o monstro, berrou. E dun golpe pechou a porta.
Marchou sen tan sequera dicir adeus. Marchará para sempre, pensara eu, pero o monstro non era tan valente. Cando ninguén o vía, rabuñaba na porta, fitaba a fiestra dende fora. Eu, ás veces, vía o seu fuciño de monstro asomado, suplicando atención. Sentía envexa do lume do lar, sempre aceso, onde antes había decotío un agarimo para el. O monstro vagou sen fin por rúas, clases, días, parellas, xente que o chamaba amigo. Agochado nunha sombra infinita, feita de traxe de chaqueta, mentireiros cordóns, enlazada, embutido nun disfraz de monstro orfo e abandonado. Mais nel nada cambiara. Seguía sendo unha mentira que un día entrara lixeira pola porta da casa. E así, o monstro, sabedor da súa monstruosidade, no seu recuncho de miseria, entre visita e visita, unha noite, fragou o seu plan. E coas mans aínda ensanguentadas, indoentes, soubo que cometera o peor dos pecados, que trazara máis cruel das vinganzas, que navegara no máis ponzoñento dos delirios, que sucumbira máis pobre das veleidades, que debuxara o máis cruento dos males, que inventara a máis ferinte das maldades, que tomara o máis sucio dos atallos, que caera no máis malvado dos vicios, que atracara na máis psicópata das realidades, que morrera, en fin, no máis repugnante dos crimes, partir o corazón da súa coidadora de monstros como a él, que naceran sen corazón e que xamais serían quen de querer a ninguén. Que a venganza sírvese fría, pero máis ben parece todo o contrario. Solo son palabras, o demais rumores. Pero quedamos en que as palabras poden mancar, ferir e aganimar. Sí. En fin, nos extraña. Corramos un tupido velo. Bueno, temos que ir rematando. Sí. Entón, pois, Olga. Bueno, pois eu vou falar de outro monstro, non? A ver los airos con as meigas. É un poema longo tamén, Pois dalle, porque parece veña que os aí. monstros concitan, non? Isto. Que precisa extensión. En realidade non, en realidade o monstro está por aí sobrevoando o poema, pero o poema non é. Máis ben un poema de amor para quen resistiu o monstro. Bueno, hai algún tempo unha persoa pediume un poema para unha antoloxía sobre o Camiño de Santiago. Eu, claro, xamais escribo así por encargo, porque non me sae, o sea, podería facelo, pero non sería verdade, así que procuro non caer niso. Entón, claro, foi moi amable, ademais, pedíndome aquilo, eu tampouco quería, bueno, pois dicir que non, e dixenlle, mira, imos facer unha cousa. De aquí á data en que necesites xa o texto para publicar, se me sae de casualidade algo que teña algo que ver co tema, eu envío o texto. E se non, pois terás que comprender pois que non saiu, terá que ir sen o meu, que non pasa nada, hai moitos outros autores que o fixeron moi ben. Bueno, pois naqueles meses sí saiu algo que tangencialmente tiña que ver. Así que creo que puxen unha mini bomba dentro dunha antoloxía sobre o Camiño de Santiago. E a mini bomba vou a contar para que entendades logo que hai aí. Vou sacar outra cousa que ten que ver con isto. Eu ando trangallada sempre, así que... Bueno, isto é unha améndoa, vale? Entón vou vos contar a historia desta améndoa, vale? Para que entendades ben despois o texto. Desde moi nena, eu sempre escoitei na casa os meus tíos paternos falar dun mestre que tiveran cando eran pequenos. Falaban del con verdadeira veneración e con verdadeiro agarimo moitísimos anos despois. Estou falando dos meus tíos que tiñan xa 80 e pico, 90 anos, e seguían falando daquel seu mestre.
Bueno, un mestre que os acariñaba, que non lles pegaba, daquela xa era un mestre extraordinario, claro, pero que os acariñaba, un mestre que era moi coxo, moi enclenque, raquítico, pero que collía a miña tía, que era unha neniña coxa, a causa da poliomelite que tivera de nena, e entón el collía, sentaba así nas pernas e acariñaba e dicíalle: tes que aprender ben a ler, tes que aprender ben a escribir e a contar, és unha nena moi lista. Entón, que é moi fermoso pensar naquel home raquítico que intentaba autoafirmar a neniña coxa, como a él, non? Así que a figura daquel mestre bondadoso, que ademais tiña métodos de ensino un pouco diferentes, que a min cos anos xa me empezaron a facer pensar no tipo de mestres racionalistas da República, e a data coincidía. Entón empecé xa a soñar un pouco co aquel mestre, o que a miña tía chamaba Don Juan, ademais, imaginate, Don Juan, pero o meu tío chamáballe de outra maneira, chamáballe Tiziano, eu xa non sabía, tiña un pouco descolocada, non sabía como se chamaba, se eran dous na figura dun, bueno, que era aquilo. Bueno, pois no ano 2019, unha boa amiga miña, historiadora, atopou, procurando outra cousa, atopou unha nova no xornal El Progreso de setembro de 1936, en onde aparecía a listaxe de mestres depurados do servizo, entre eles viña o nome completo do mestre da parroquia de Castroncelos, que é onde pertencemos nós. Ali viña o nome de Don Tiziano Picón San Miguel. Así que eu, co nome e apelido xa completo, pareceume que xa ia ser un pouco máis doada a procura, e eu son moi aficionada, imos dicir, a investigación histórica, intrahistoria, historia local, historia familiar. Entón, claro, aquilo puido conmigo realmente. Antes falábamos de, fai moito que non publicas, é que me estiven dedicando a isto. Eu seguín na poesía por outra vía, pero nela estou sempre. Así que empecé a investigar, durante máis ou menos 3 anos estiven aí investigando a fondo. Foi moi complexo e moi difícil trazar a historia dese home, porque era un mestre que nacera en Tudela de Duero, en Valladolid, que logo, dunha familia moi humilde, pero un neno moi intelixente, que logrou estudar magisterio. Logo, el foi mestre en Durango e en Bilbao, e por volta de 1918-1919 entra no sindicalismo, acaba no anarquismo. Entón, parece ser que, claro, faría propaganda anarquista, encontraronlle panfletos e libros na súa casa, meterono no cárcere, mallarono ben antes, claro, e logo desterrárono a unha aldea del fin del mundo coñecido, que era, en Galicia, nunha aldea de Quiroga, onde estivo primeiro nos anos 20, e logo xa en 1933 pasou á escoliña recén creada pola República da parroquia de Castroncelos. Ali foi onde foi mestre dos meus tíos, e eu sempre imagino ali á luz dun candiliño escribindo os seus inmensos artigos, porque ademais foi un extraordinario articulista, propagador da idea libertaria e anarquista na prensa libertaria española, pero tamén internacional. Hai artigos del en cabeceiras xornalísticas de Nova York, de Argentina, de Cuba, de medio mundo. Así que teño máis ou menos uns 600 artigos del no meu ordenador xa transcritos para seren publicados próximamente xunto coa súa biografía. Moitos dos seus artigos eran sobre pedagogía, artigos cos que eu verquín moitas vaguas, porque hai que ver con que bondade falaba aquel home, deses nenos pobres que ían á escoliña, os que ían, todos, claro, os que ían, pasando fame e frío, mal vestidiños, mal alimentados, e ali aprender os rudimentos da escritura e da lectura. Así que, aquel home escribía aqueles artigos en Castroncelos, e logo aqueles artigos ían artigos soñadores da utopía, da igualdade social e do progreso, ían para Nova York ou para onde fose, mentras ensinaba aqueles neniños a ler e escribir. En 1936 desapareceu sen deixar rastro, marchou da aldea sabendo que irían por el, obviamente. Por certo, eses artigos el asinábaos como, moitos deles como Juan Expósito. Xa demos escolleu un nome
popular, o nome de calquera, Juan, e Expósito, que é o apelido dos neniños en pai. Isto xa di todo do personaxe. Así que Juan Expósito, ou don Tiziano Picón, unha vez comezada a guerra desapareceu, sen deixar rastro, marchou, estivo na fronte de Asturias, onde dirixiu ali o xornal CNT del Norte, xa que quedara sen traballo, claro, que dedicouse ao xornalismo. Logo estivo en Bilbao, pasou logo, bueno, marchou, foi por Francia, volveron a atravesar, claro, polos Pirineos. En 1938 estaba en Barcelona alfabetizando nenos nos hospitais de niños feridos e indo á fronte da batalla do Ebro, por exemplo, a fronte de Aragón, levando libros para os soldados e alfabetizando libros. Ali marchou con un contingente das mujeres libres a levar libros aos soldados, non? O máis dificultoso da investigación foi acabar sabendo onde rematara os seus días, porque el non tivo familia, así que non había de onde tirar. A investigación era moi difícil porque non había descendentes, non? Así que, vendo que estaba en Barcelona na época na que estaba, intuín, claro, que a finais de xaneiro de 1939 seguramente tería atravesado a fronteira cara a Francia canda os miles e miles de republicanos que atravesaron para o suposto país da liberdade e da fraternidade, que foron recibidos metendos nun improvisado campo de concentración na praia de Argelès, tristemente coñecida, non? Onde perderon a vida milleiros de persoas. Esa fronteira pola que atravesou don Antonio Machado, lixeiro de equipaxe, foi a mesma pola que atravesou o noso Juan Expósito, tamén ben lixeiro de equipaxe, e coxo, claro. Na investigación, cando eu preguntaba nos arquivos franceses noticia de don Tiziano Picón San Miguel, non aparecía por ningures. Así que eu non tiña constancia real de onde acabara e cando e como fora ese final. Ata que un día pensei en si don Tiziano Picón quixera ser Juan Expósito ata o final dos seus días. Entón volvín a escribir outra vez aos arquivos franceses pedindo que por favor mirasen as listaxes por Juan Expósito. E ali estaba, don Juan Expósito, nacido en Tudela de Duero tal día. Non era outro, era el, claro. Así que faleceu nun campo de concentración en Francia, claro, aos 49 anos de idade que eu teño hoxe. Nas memorias de algunha muller libertaria aparecía citado, porque coincidira no campo de concentración, e le decía, allí coincidimos con Juan Expósito, el maestro racionalista, Juan Expósito, ya moi anciano e moi deteriorado, moi anciano, a los 49 años, claro, como estaría? Como estaría. Así que ali acabou os seus días, na fosa común do cemiterio dos españois da vila de Argelès, onde hai un monolito no que, bueno, se recordan algúns dos nomes dos milleiros de persoas que ali perderon a vida. Este verán, isto resulta un pouco extraño dicilo, funde lúa de mel aos campos de concentración. Xa sei que é unha viaxe de noivos un tanto extraña, pero era un acto de amor sobre outro acto de amor. Así que fomos á procura e o rastro daquel mestre que tanto ben lle fixo a tantos nenos humildes na miña parroquia, e era unha maneira, bueno, pois de renderlle esa homenaxe que non fora posible, claro. Percorremos o campo de concentración no que ele estivo, había moitas amendoeiras, amendoas no chan, esta veu de ali, e outra como esta está enterrada na nosa horta a carón dos cordóns azuis. Esta primavera, bueno, pois unha amendoeira nova botando follas está naquela horta na honra, pois, a alguén que non se debería ter ido nunca, non, do noso carón. Así que, bueno, isto tamén é outro poema, claro, non? Bueno, Nos vais a matar hoy, é de verdad. Así que eu titulei o poema No camiño de Santiago había un home.
e puxenlle unha pequena introdución para... puxenlle: o camiño xacobeo de inverno pasa por diante da miña casa, atravesando a parroquia de Santiago de Castroncelos. Tamén chamado Camiño Real, por el non só vimos chegar aqueles que peregrinan, senón tamén as hordas diversas dos poderes e, acaso, moi fugazmente, a utopía da paz e do progreso. Este poema está dedicado ao meu tío Manuel Novo, a miña tía Manuela e a todos os veciños de Castroncelos que conservaron con amor a memoria do seu mestre da República. Porque direivos que cando acabei a investigación fixen unha charla ali na Pobra do Brollón a que asistiron unhas 90 persoas ali no polideportivo, que eran todos... O meu tío era o único discípulo directo, o resto todo eran descendentes das familias que foran, bueno, dos alumnos del, non? Bueno, o momento máis fermoso de todos foi, claro, ao final de todo, hai unha única imaxe del na fronte de Aragón, precisamente. Entón eu ensinei aquela imaxe e aquelas 90 persoas postas de pé, dándolle un aplauso tantos anos despois, non? Así que, bueno, ese foi un momento... pois moi importante, realmente para min, como foi tamén, direivos, cando fomos ao cemiterio de Argelés, aquel monolito, obviamente aquel monolito ten uns cantos nomes. Eu fun ao monolito, obviamente sin esperar que estivera o seu nome, e non estaba, claro, cheguei ali, vin unha parte do monolito, busquei a Tiziano Picón, ali non estaba, bueno, dei a volta, e cando dei a volta, Expósito Juan, ali estaba. Así que no camiño había un home, chamábase Tiziano Picón, era o mestre. Chamábase Tiziano, soletrean as serpes, chamábase como home que arrastraba unha maleta de libros polo cosmos e todos se asombran de que saiba ler aquel home coxo, enclenque, que falaba un castelán de Castelarrecio, pero logo o seu cerebro sutil, maravilloso, facía malabarismos con amor, explicando as plantas monocotiledóneas e unha regra de tres e que Deus non existe. Por primeira vez, era 1933, viron os nenos un globo terráqueo e souberon que o orbe daba voltas arredor das súas cabezas. O fondo misterioso das palabras esdrúxulas revelouse como a música que é, caligrafía, caricia e toda a dignidade humana buscando a paz perpetua. Chegaban á escola co estómago baleiro, cheos de frío e barro, e algúns non ían nunca, destinados a creer soamente no poder dunha ramiña de loureiro cravada na terra, para espantar o trono, a saraiva, a acidez do odio no pH hipersensible do subsolo. Algúns non ían nunca e son unha cifra máis nas taxas de analfabetismo, que é a tristura polisílaba maiúscula despois dun punto. Algúns non ían nunca. E incluso eses non esqueceron o mestre do tempo da República, que desapareceu un día sen deixar rastro, disimulando o brillo da súa tenrura, igual cos caracóis que raspan o mofo de cada pedra para suavizar o mundo, igual cos caracóis en cuxa cuncha pedagóxica medra unha espiral logarítmica, esa lenta matemática vital racionalista, igual cos caracóis, el, mestre do tempo da República, desapareceu un día sen deixar rastro, disimulando o brillo da súa tenrura. Chamábase Tiziano Picón e pasou fame no ventre da súa nai. A súa mente fabulosa de feto soñaba con flores de calcio, pan e proteínas que nunca chegaron aos seus osos pequeniños porque necesitaba fósforo o seu sangue. O neno raquítico era, porén, portador de luz. Que non veñan ver os tres magos a súa cabana humilde en Tudela de Duero, que non lle traian mirra, ouro, incenso, que non se achegue o poder á barricada do seu pequeno corpo envolto no ben máis prezado da liberdade. En pé, pobo obreiro, chamábase Tiziano Picón e pasou fame. A súa mente fabulosa soñaba con flores de calcio, pan e proteínas que nunca chegaron aos teus osos porque necesitaba fósforo o seu sangue. No camiño había un home, chamábase Tiziano Picón, era o mestre. Collía entre os brazos a miña tía, unha nena coxa cunha perna deforme a causa da polio, e como se fose un ramo exquisito de rosas en latín, dicíalle: la R con la O, ro, la S con la A, sa. Es unha flor como tú, diferente a todas,
tan hermosa, la R con la O, ro, la S con la A, sa. E despois, tenaz como un talo no medio da xeada, proseguía a lección de cousas ante o asombro de 50 nenos pobres alimentados con centeo e castañas, e cuxa pel curtida era un libro de historia contemporánea. Ningún deles esqueceu o mestre da República que desapareceu sen deixar rastro disimulando o brillo da súa tenrura. Meteu na maleta un par de zapatos, un pantalón, a conquista do pan e a rabia contra o cacique. Marchou ao alborexar antes de que o sol delatase a súa bondade, que fuxía agarrada a un caxato camiño abaixo para que o cura, o xuiz e o pai de familia de orde non berrasen o seu nome, lanzando ao aire uns grillóns, unha bala e unha calumnia que lle atravesase o occipital ata matalo 3 veces. Unha a causa da delicadeza, outra a causa do saber, outra a causa da anarquía. Aí vai o poeta perfecto que non escribía poemas, senón panfletos preciosos e practicaba o amor ortográfico. Asinaba como Juan Expósito, cun nome en nome do pobo e o apelido do senpai. Aí vai a utopía a coller o tren cun nome falso cheo de verdade por dentro. Aí vai ninguén disposto a defender a todos coa súa vida. Aí vai o poeta perfecto. No cerco de Oviedo viu por primeira vez as bombas de acio que matan máis porque é así como explota a metralla das estrelas. Era o crime cósmico do fascismo. O monstro. No medio do camiño, onde había un home, chamábase Tiziano Picón, corría coa súa perna a rastro entre cadáveres que teñen os ollos abertos desde 1936, no cerco de Oviedo viunos por primeira vez para sempre. E mentres, en Castroncelos, os nenos preguntábanse se mataran aquel seu mestre, incrédulos, porque non se pode matar a fórmula da circunferencia, nin a punta de pistola se escribe o ben con V. Ende xamais souberon que el era un millón anónimo pelando patacas nas trincheiras, distribuindo munición e libros en camións naquel extremo norte da terra. Non imaginaron nunca que buscou entre os cascallos de Durango a vida da súa irmá como o resto dun cabalo que berra. E como compartiron de novo aquela fame fraterna que chegaba da infancia facendo ruído cunha culler nun prato baleiro de madeira. Había un home no medio do camiño. Chamábase Tiziano Picón, oulando en fronte dun orfanato maldicindo a caridade burguesa, proclamando a felicidade como un dereito inalienable, a unión libre, o prazer, como a calquera especie animal de comprensión suprema. No medio do camiño da vida, pódese acabar coa vida dun home que está no medio dun camiño? Estaba agardando o capital cos 2 canos da súa escopeta, estaba agardando o odio do militar armado de ignorancia e deber e unha gota sagrada de sadismo no medio do camiño. Pero el, Tiziano Picón, o neno raquítico de Tudela, levaba víveres á fronte de Aragón, choraba cando ninguén o vía, agaseu, 86 anos despois postos os pés no camiño. Viu derreterse o cinturón de ferro como un magma proletario consumido no inferno e aqueles nenos perseguidos por proxectís subir a barcos e a trens abortados das súas nais aos 10 anos de ter nacido. E eu choro cando ninguén me ve, agás ti, Tiziano Picón, miliciano da cultura, que alfabetizaba nenos feridos en hospitais de Barcelona e ao rematar a lección pechaba tras de si a porta disimulando o brillo da súa tenrura. No camiño había un home, eu digo en alto seu nome, chamábase Tiziano Picón ou ninguén cruzando todas as guerras na fronteira con Francia. No rexistro non entregou nada, ía só coa súa pureza. Incluso as súas pegadas as borraba o vento na area de Argelés e no campo de Bram, no ano 40, a lucidez da súa mente escapa dun barracón sen que o corpo poida seguila. Nin Deus nin amo, dicía. Poucos meses despois, enterraron a Juan Expósito nunha fosa común, un nome en nome do pobo e o apelido do senpai. No rexistro non deu o seu nome, ía só coa súa pureza. Incluso as súas pegadas as borraba o vento na area de Argelés. Pero no camiño hai un home
que nunca se foi de nós, anque o estivese agardando a historia para matarnos canda el e extirparnos o soño como a quen arranca unha víscera e está o abismo esperando para roela ata que dela non quede nada nin del nin de nós. A última palabra que escribiu foi Vitoria, que nunca se foi de nós, anque estivese agardando a historia. No camiño hai un home, eu digo en alto o seu nome, chamábase Tiziano Picón e segue a ser o mestre da escola. Brutal. Cando vaiades á Pobra do Brollón, entrade na Casa da Cultura e veredes Xusticia Poética, que se chama Olga Novo. Con razón. Remate con Cris Corral. Pois non podo rematar, porque despois de isto que xa non me quedan palabras, e mira que eu teño moitas. Pois dánolas. Mira, é que... Alguna máis quedarnos. Teño a casa chea de libros de mestres da República, porque a miña tese vai de isto, e entonces xa é que me quedei Todo isto sin estaba eras. preparado, No, é que está sendo moi forte, parece que está todo así, pero sí, de feito, bueno... Que Xulio viu aquí os fíos. Sí, Xulio estuvo moi profético, sí, de feito, bueno, pues teño algunha historia relacionada con eso, de rescate de mestres, sobre todo que están... Vos que provocades, sin que eu teña que provocar. Sí, pois mira, cando coñecín a existencia, hai moitos anos, claro, do proxecto Nomes e Voces, foi unha conxunción entre Nomes e Voces e coñecer a Uxío Otero Urtaza, que foi profe aquí da Magisterio, coñeces. Fixo unha exposición magnífica en Coruña sobre as misións pedagóxicas. E entonces todo empezou aí, claro, a partir de aí interesoume moito a historia da muller na República e tal, e entonces empecé a investigar a un montón de maestros, entonces ahora xa quen vai ler nada, que... Pues veremos a túa tese. Sí, claro, a ver a que seguila. Claro. Bueno, pois vou a ler dous poemas cortos, un que fala de como pasa o tempo e que moitas veces pois todos esos anos, esas vidas que están aí detrás, pois tú falabas desas 90 persoas que están aí que son herdeiros de todo o que ese mestre fixo, porque moitas veces non é que nos sexamos esas persoas, sino que somos o que foron outras persoas por nós, non? E estes dous poemas falan do tempo, do paso do tempo, entonces, bueno, un titulase Sarna e que fala pois como a sarna se queda na pel ás veces, pois o tempo escurre na pel. E outro chamase de Invernos, fala de como pasa o tempo e que a veces pois supoño que como lle pasaría a este mestre, hai persoas que son como a ti unha pequena luz de esperanza, non? Entonces aquí hai un paxaro, xa que temos un ornitólogo na sala. Vedes como estaba todo preparado. Aquí hai un... Estamos fiando fino. Hai un paxaro verde, que tú serás este paxaro verde neste poema, para ese mestre, non? De feito, mira, hai un artigo, vou facer aquí unha breve paréntese, hai un artigo del que me emocionou especialmente porque el dicía claro, un home moi adiantado, non, a súa época, entón dicía, sé que estoy echando unha pequeña simiente, como hacen los labriegos deste pequeño lugar en el que ahora enseño, e que, claro, en este momento quizás nadie comprenda estas palabras, pero quizás dentro de 80, 90 años ou 100, alguén recogerá isto. Entón, deuche un volco ao corazón, bum, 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 bum. Claro, profético, estábame interpelando, chamando, claro, estabas a chamar. Foi moi fermoso e sentín, obviamente, a obriga moral de reflotalo e de devolvelo á historia, porque, como a tantas outras persoas nesa situación, foi absolutamente sepultado, pola historia, e unha persoa que caeu absolutamente no esquezo, non? Podías pensar, isto vai por mí.
Sí, sí, Total, claro, foi unha é que o sentín así, claro, ademais, bueno, esas causalidades, non? Total, sí. Que eu sexa daquela parroquia, que dera del E por que che deu por facer eso? Porque podías velo e non, pero eu penso que sí. Foi. Eu quería devolver aos meus tíos o seu mestre. Claro. E de paso, bueno, pois todo o que acabou saindo aí, entón agora, bueno, pois xa teño a biografía máis ou menos xa escrita. E xa queremos lelo, eu xa quero lelo desde hoxe xa. Apuntar. Por favor, próximamente. Eu estou desando mercalo xa cho digo. Bueno, vamos alá, entonces. Sarna, que basculante o tempo que escapas en medida polo miúdo das mans, sen deixar moitas veces mas que un carreiro de sarna entre os dedos. Así de breve. Aí que ves. De invernos. Que preguiza de lameiros, que preguiza de lameiros e corredoiras se foi canda ti. Nada ficou en pé tras a túa partida. Ninguén parecía ser quen de encher o teu hipnótico ritual das noites de insomnio. E foi neses tempos do frío que o asubío dun paxaro verde me trouxo o teu alento xeado para soñar dende aquela con mundos lonxanos e con invernos de neve. Ai, que encontro máis gai. Temos o meu traer. Rematamos 102 minutos de poesía, que se nos pasou... E souberonos a pouco, E souberonos a pouco. 102 minutos de fonda poesía que agradecemos e que, lóxicamente, brindamos a todos os que, agora ou cando seña, queiran seguir esta xuntanza, porque seguro que atoparán o que necesitan escoitar e ver. Moitas gracias. Gracias a ti, a vos. E a vos.